Hola, hola, hola. Muito bom dia, pessoal. Muito benvindos, benvindas a esta nova webinar treinamento online da Surland, seu operador de confianza para todos e todas os brasileiros. Muito bom dia. Aquí, como sempre, fala seu amigo Rafael Galán. E hoje vamos realmente a ter un treinamento moito interesante, moito completo, porque hoje vamos falar de un dos destinos que está máis na moda, dentro do noso caderno Extremo Oriente e outras culturas. O treinamento que vamos facer hoxe vai ser un poquinho diferente do que normalmente facemos, porque o que vamos a explicar, o que vamos a repasar todas as informações, es como es a operativa das Surlands neste destino. Como vocês saben, nós temos nosa programação regular na Europa, que é noso produto propio que traballamos dentro do bello continente, e depois temos o caderno Extremo Oriente e outras culturas con todos os destinos exóticos. E hoxe en día, Japao é un dos destinos máis procurados pelos pasaxeiros brasileiros. Entón, achamos interesante poder facer este treinamento, sobre todo focado a nosa operativa neste destino. É un treinamento máis focado a nivel operacional para informar de como traballamos este destino e tamén falaremos un poquinho, lógicamente, para facer máis entretenido, máis divertido, de algunhas áreas e cidades ben interesantes. Entón, como sempre, cualquier dúbida poden facer a través do chat, eu estou aquí dando resposta e, como sempre, este vídeo ficará grabado e ficará subido ao noso canal de YouTube, o canal de YouTube da Viagens Surland. Entón, se ten que sair antes ou ingresaron máis tarde, sen problema, fica grabado e fica a total disposición de vocês, agentes de viajes. Entón, sen máis demora, vamos a este destino maravilloso chamado Japao. En primeiro lugar, vamos a falar dos vistos, que sempre interesante nestes itinerarios de longa distancia, temos que ter un pasaporte con validade mínima de 6 meses. Lógicamente, as informações que repasamos aquí neste slide son orientativas, sempre vamos a ter que consultar a nosa embaixada ou consulado, onde temos que consultar, mas informar que Brasil, para brasileiro, non se precisa visto para o Japón, sempre que o objetivo da viagem sella o turismo. Sí que ten outras hai nacionalidades de América Latina como Brasil, México, Argentina, que non precisan de visto, mas outras nacionalidades sí precisan, por exemplo, colombiano, que tamén somos outro dos mercados que traballamos. Mas sempre no momento de facer a reserva, de facer a data de viaxe, sempre consultar con o Ministerio de Asuntos Exteriores brasileiro, con a embaixada, para sempre saber todos os requisitos que vai ter o pasajeiro. Mais, en principio, brasileiro, como falo, non precisa de visto para ingresar no Japão, que isto é sempre interesante, sempre importante. En cuanto ás acomodações neste destino, temos sempre, hola Denise, buen día, sempre temos que, como falamos sempre na Surland, ser moito transparentes con o pasaxeiro, sempre informar de todos os detalles cando facemos unha viaxe. E Japão, como realmente é un destino de longa distancia, un destino con outra mentalidade, é un destino oriental, non ten moito a ver con nosa mentalidade occidental. Entón, realmente vai ser un destino que vamos ter que adaptarnos ás costumes dese país. Por exemplo, é importante saber que en Japão os cuartos duplos con cama de casal non son garantidos. E realmente, se a maioría dos hotéis non van a ter disponibilidade de cama de casal, e se ten algún cuarto con cama de casal vai ser moito caro. Por qué? Porque realmente na cultura japonesa os casais non costuman dormir na mesma cama, non costuman dormir na mesma cama, non ten esa costume e por iso os hotéis lá non ten moitos cuartos con cama de casal. Isto é importante sempre informar para o pasaxeiro. E tamén os cuartos triplos, mesma coisa que acontece na Europa, non son moito grandes. Mas en este ponto sí que o noso equipe de reservas sempre vai informar quais son os metros cuadrados nos cuartos que reservamos. Isto é importante. Mas temos que ter en conta que non vamos a ter cama de casal normalmente e que os cuartos triplos, como acontece na Europa, non son moito grandes. Isto é sempre importantísimo explicar para o pasaxeiro. Como tamén temos que informar que en Japão, unha coisa curiosa, aínda ten áreas para fumantes nos hotéis. Entón, sempre vamos a ter que especificar que
que dentro do propio hotel, o hotel vai ter áreas para fumantes. Hoy en día, casi que nos aquí na Europa e na América Latina, nenhum hotel ten ya área para fumantes, mas é curioso que en Japão sí vamos a ter áreas para fumantes. Temos tamén que explicar aos pasajeros. Otro detalle importante es que en los tours regulares, que están publicados en nuestro site surlands.com, no caderno Extremo Oriente e outras culturas, non se permiten as mudanzas de hotel. Entón, iso é importante sempre explicar tamén para o pasajeiro que o hotel que confirmamos no tour regular vai ser hotel definitivo. Non se pode mudar de hotel. Ten que ser sempre o hotel que nos vamos a fornecer e vamos a reservar para o pasajeiro. E que en acomodaxoes, como vamos a ver hoxe, que temos algunhas acomodaxoes, por exemplo, con as fontes termais, por exemplo, os onsen, é interesante e sempre temos que explicar tamén ao pasajeiro que nesas acomodaxoes con fontes termais, con baños termais, non podemos accesar con tatualles que non podemos cubrir. Quere dizer que se temos unha tatualle pequeno no brazo ou alguma coisa así que podemos tapar, vamos a poder tomar o baño nos onsen. Mas se temos tatualles por exemplo, por todas as costas ou tatualles de grande tamaño que non podemos tapar, non podemos accesar as zonas de baño das fontes termais. Isto é importante, porque os japoneses, ao contrario que nos os latinos, non ten xeitiño. Entón, como non ten xeitiño, se você accesa con tatualles de grande tamaño, van incluso a llegar a expulsar ao pasajeiro do hotel. Isto é importante. Ten un motivo, e es que os tatualles no Japón, perdón, se asocian con a má sorte, se asocian con a yakuza e a mafia japonesa. Entón, por iso eles non gostan dos perfecto, aí Hernán está falando agora justamente disto. Remeten a yakuza. E por iso que eles non gostan de tatualles. Isto é importante explicar ao pasajeiro para que depois nos llegue lá, ele ten grandes tatualles, e reclama que non deixaron entrar nos onsen nas aguas termais. Importante informar ao pasajeiro antes da saída do Brasil. Sempre, como falamos, informações verdadeiras e completas. Como tamén, sempre informar tamén ao pasajeiro que el check-in en Japón normalmente es desde as 15 horas. 15 horas. Si eles llegan antes das 15 horas, non van a liberar o cuarto. Temos que colocar unha noite extra antes. Isto é importante. Como falo, japoneses son moito estritos, moito ordeados e non van a ter ese xeitiño brasileiro, xeitiño español que temos nós os latinos. Isto é importante. E el checkout normalmente, dependendo do hotel, dependendo da acomodación, entre as 10 e 11 horas. Non é a mediodía, como acontece na Europa. Entón, estos son detalles importantísimos que temos que repasar para o pasajeiro cando vendemos un tour da Surlands para pasajeiro brasileiro. Importantísimas todas estas informações que vamos a repasar hoxe. Insisto que el treinamento va moito focado a nosa operativa en Japón. Por exemplo, tamén as acomodações. Como son os hotéis? Bueno, os hotéis en Japón, mesmo que sellan de 3 estrelas, son moito bons, son hotéis. Os cuartos non son moito grandes, mas son hotéis fantásticos. Toda a hotelaría que temos en Japón. De fato, poso dizer que todos os pasajeros que ten viajado a Japón con a Surland voltaron falando, Rafa, 11 sobre 10. Realmente é así. Os servizos son fantásticos. Depois vamos ver que tamén é un destino caro, pero realmente pasajeiro que viaja con a Surland para o Japón volta super satisfeito. Son moito bons e ten un moito bon café da mañá, que sempre, lógico, importante para pasajeiro brasileiro. Normalmente, en cualquier categoría de hotel, vamos a ter en nos buffet del café da mañá unha parte japonesa con toda a alimentación estilo japonés e tamén vamos a ter unha parte occidental, tamén máis adaptada aos gostos occidentais. Mais vamos a poder tamén experimentar a culinaria japonesa nos propios café da mañá. O que sí tamén interesante, que temos que falar para o pasajeiro, é que moitas veces non vamos a ter chocolate, non vamos a ter chocolate no café da mañá. Por qué? Porque realmente en Japón, que é un arquipiélago, son moitas illas realmente, non ten condições para cultivo del cacao, del chocolate. Entón, eles importan el chocolate e é moito caro en Japón. Por iso, normalmente, nos café da mañá non vamos a ter chocolate. Mas sí que van a ser moito completos, como falo, con café, con parte occidental e parte da alimentación da culinaria japonesa.
En a categoría ves tamén os trail superior, o superior de 4 superior é 5 e os de luxo. O que sí temos que informar é que categoría superior e luxo son nos mesmos hotéis, son nos mesmos hotéis, mais serán cuartos diferentes, porque, por exemplo, cando traballamos luxo, incluín os ryokan en Hakone, que depois falaremos que son estes acomodaxoes con aguas termais. Entón, categoría 3 superior sí será outro hotel diferente, categoría 4 e 5 superior con ryokan van a ser sempre os mesmos hotéis, máis diferentes áreas do hotel. No, lógico, non vai ser o mesmo cuarto en a categoría 4 que na categoría 5. Serán cuartos maiores en outra área do hotel, máis hotel será el mismo. E o que sí temos que informar es que no itinerario do Camiño de Cumano, que depois vamos a falar, o Camiño de Cumano é unha rota de peregrinación que facemos a pé, aí sí é unha categoría única, porque ya estamos falando de un camiño, de un produto focado para facer ese camiño, esa peregrinación, e é unha categoría única de acomodación. Pero insisto, a cualidade hoteleira no Japao é fantástica, e por iso que vamos a traballar sempre desde 3 superior para cima. Non van a ter ningún problema mesmo no hotel de 3 estrellas. Falamos das acomodaxoes e, lógicamente, falamos tamén dos almozos e jantares. Como falaba antes, café da mañá buffet está garantido en todos os hotéis e, insisto, de moito boa cualidade, tanto parte occidental, parte japonesa, e temos algúns almozos e jantares que están inclusos nos itinerarios. Lógicamente, aí temos que conferir en noso site, como falo, todos os programas de Japao están na parte de folletos, Extremo Oriente e outras culturas, na parte de Japao, aí ten que verificar sempre quais son os almozos e jantares inclusos. Realmente son jantares e almozos sempre moito variados. Depois falaremos ao final do treinamento de algúns pratos típicos da culinaria japonesa. Mas vamos a ter ramen, vamos a ter yakitori, vamos a ter el takoyaki, el polvo, en fin, son moito diferentes e moito variados. Amiga Teresilla. Mais, normalmente, estos almozos e jantares que están incluídos, insisto, ten que consultar o itinerario, dependendo do itinerario temos máis ou temos menos, normalmente van a ser sempre nos propios hotéis. Nos propios hotéis é onde faremos estos almozos e jantares. Os jantares, como falo, normalmente serán tipo buffet e temos que ter atención especial no camiño de Kumano, porque cando facemos o camiño de Kumano, temos uns locais para as refeições chamados de súcubos vegetarianos. Nestos súcubos vegetarianos e tamén nos ryokan, que son jantares típicos japoneses, son sempre vegetarianos. Non temos outra opción. Isto é importante tamén explicar para o pasallero. É unha refeição totalmente típica japonesa e va a ser sempre, tanto nos súcubos como nos ryokan, vamos a ter, aquí estamos vendo esa culinaria vegetariana. Si non somos vegetarianos, temos que avisar con antecedencia cando facemos a reserva para poder colocar outro tipo de alimentaxones. Por que? Os jantares en un ryokan, cando falamos de ryokan, falamos de unha pousada tradicional japonesa. E son experiencias gastronómicas únicas. Están centradas en toda a culinaria chamada de culinaria kaiseki, que es alta cociña japonesas. Normalmente son pratos pequenos, cuidadosamente presentados, ingredientes frescos, unha presentación super espectacular, incluso para estas refeições nos ryokan, temos incluso que levar unha yukata. E unha yukata é como unha prenda de algodao que o propio ryokan fornece para o jantar. Está todo moito planillado, moito cuidado. Realmente non é só unha refeição, non é só apenas a comida. É unha auténtica experiencia para mergullar na cultura e nas tradições. Isto cando falamos dos ryokan. E depois temos os súcubos, que os súcubos son acomodaxoes en templos budistas. É tamén unha experiencia gastronómica única, espiritual e moito interesante. Entón, cando falamos de ryokan e falamos de súcubos, falamos dunha experiencia
totalmente diferente. A yukata, efectivamente, é unha prenda de algodão, é como un kimono máis leve. O propio ryokan, Diogo, o propio ryokan vai fornecer esta prenda para os clientes. Entón, realmente, é unha experiencia moito espiritual, moito interesante, moito diferente para nós e o pasajeiro sempre volta super satisfeito e moito curioso. Bueno, interesante tamén falar dos traslados. Os traslados en Japón sempre van a ser traslados regulares. Quiere decir que son unha ruta ya feitas que van a transportar a varios pasajeros. Y vamos a tener un asistente siempre en lengua española, porque toda esta programación en Japón nos garantimos con guía falando español. Esto siempre importante. Y esto es, todo este punto da comunicación é interesante falar porque é moito extraño conseguir é moito extraño encontrarmos con un japonés que fala inglés. Non moitos japoneses falan inglés. É por iso que é moito importante cando vayan con a Surland que, mesmo que non conseguimos guías falando portugués nos tours regulares, porque hai moito poucos guías que falen portugués en Japón, mas sí que fiquen tranquilos que van a ser guías que falan español. Dá para entender e totalmente para comprender con os nosos pasajeros brasileiros. Non van a ter ningún problema. Mais, insisto, é difícil encontrar un japonés que fale inglés. Non ten moitas persoas que falan inglés no Japón. Entón, traslados, transfer en SAOs regulares e os itinerarios que voan a Osaka son os itinerarios que comezan en Kioto, sobre todo el camiño de Kumano, insisto no camiño de Kumano, porque é un produto que estamos vendendo moito. Os pasajeros que voan a Osaka se inclui tamén desde os aeroportos K y Six y el ITM, están incluidos. Están incluidos, por supuesto, como siempre con Asurland, traslado de llegada e traslado de saída. En Tokio tamén temos transfer desde el NRT y HND. Está realmente importante sempre que van a ter en todos os aeroportos é importante tamén falar este punto para o pasajeiro que en todos os aeroportos ten Wi-Fi gratuito en Japón. Aí, se precisan cualquier asistencia con o noso teléfono 24 horas, que poden ligar pelo WhatsApp, sen problema, en todos os aeroportos japoneses vamos a ter Wi-Fi incluído nos aeroportos para poderse comunicar con Azur, con noso teléfono 24 horas, que ya saben que é un teléfono de asistencia ao pasajeiro que poden utilizar sen ningún problema, falar en portugués, falar en español, sen ningún problema. Desde as estações de tren, se poden, que sempre é unha pregunta que nos facen, se poden fornecer os transfer desde a estação de tren. Bueno, isto é importante ficar sabendo que sempre que compran el tren bala conosco, para chegar na estação de tren, se pode fornecer o transfer. Mas é moito importante saber, para nós, saber exactamente en que vaga os pasaxeiros viajan, porque realmente as estações de tren en Japón son inmensas, ten moitos trens e se non, nos non temos información de exactamente cuál é a vaga que ocupa o pasajeiro no tren, seguro va a dar desencontro. É por iso que se pode fornecer desde as estações de tren, traslado incluído, mas sempre importante que vocês nos repasen a nosa equipe de operativa quais son os o vagao, a vaga que está ocupando o pasajeiro no tren. Importantísimo para que dé certo el transfer. E depois temos, se temos voos nocturnos, vamos a ter un suplemento, se temos que facer un traslado nocturno, que aí informa o noso equipe de operativa. Entón, é importante saber todas estas. Sí, tamén vendemos as pasaxes de tren. Como falo, se vamos a ter que facer o transfer, ten que ser comprado con nosco. Entón, é importante. Bueno, que máis temos que falar? Visitas e guías, importantísimo. Como falaba antes, todos os roteiros ten os ingresos incluídos, depois vamos a ver moitas das cidades que temos na programación, e ten guía en español, como falaba antes. Há moito poucos guías que falan portugués en Japón, desta forma, nos tours regulares que temos publicados no site, todas as saídas, son garantidas con guía falando español. Se pode ter guía en portugués se falamos de un grupo privado. Tamén podemos, lógicamente, cotar grupos privados. Neste caso, podemos colocar, podemos fornecer guía falando portugués pagando el suplemento por guía falando portugués. Importante falar que nos tres bala, os packs, moitas veces viajan sosiños.
mas viajan con un asistente español que deixa a eles no andén, no vagao, e na llegada. Entao, que fiquen tranquilos que nesos talletos de tren bala fican asistidos llegando a estación de tren e cuando sao ¿cuál es lo mínimo de pasajeros para grupo con guía portugués? No temos ningún guía portugués nas saídas regulares. Ninguna saída regular ni con mínimo de pasajeros. Só podemos fornecer guía falando portugués en un grupo privado, cotasao privado. Nas saídas regulares va a ser sempre guía falando español. Depois falaremos do máximo de packs nos grupos, vamos a falar agora tamén. Bueno, entón, os ingresos están incluídos, como falaba, guía acompañante falando español, nos trens bala, como informábamos, ás veces viallan sosiños, mas sempre con asistente na chegada e na saída. Bueno, visitas e guías. Bagallen sempre importantísimo para o pasajeiro brasileiro. Só é permitido unha mala de 23 kilos por persoa máis un carry-on por persoa. Importante, como falaba antes, os japoneses non ten jeitinho brasileiro, jeitinho latino, moito estricto. Entón, se levamos máis bagallen, vamos a ter que pagar en destino. Cada bagallen extra terá un custo de 3.000 ienes, máis ou menos uns $30. Entao, importante informar isto para o pasajeiro, que tente levar o mínimo bagallen posible, porque si no van a cobrar ese suplemento de 3.000 yenes por bagallen extra. Aquí tamén é interesante falar cuando facemos el camiño de Kumano, porque cuando facemos el camiño de Kumano pasamos unha noite en Koyasan e Kawayu 11. Entao, cuando facemos o camiño de Kumano, aquí temos que viallar con unha mala de mao, porque vamos a facer esa peregrinaxada que falaba antes. O bagallen grande, a mala grande de 23 kilos, va a viallar para a próxima cidade grande. Esta é unha operativa que eles ten, que esta mala grande va de tren bala e va até o seguinte ponto. Por tour completo no, por trayecto que teramos que facer con a mala, en fin, sinceramente, falen para o pasallero que non leve máis de unha mala, porque senón vai ser unha grana e ya son tours caros, está realmente importante. Entón, neste itinerario del camiño de Kumano, cando facemos a parte do camiño, vamos a levar só nosa bagallen de mao e a bagallen grande va a viallar até a seguinte cidade. Fiquen tranquilos que está todo súper controlado para que cuando llegamos a Comodasao na cidade grande, ya despois de facer o camiño de Kumano, nos encontramos con nosa bagallen grande. Está recomendable para viajar para o Japao levar só unha mala de 23 kilos, que é o que nos va a permitir a liña aérea, e un carry-on mala de bagallen de mao para levar. Cuanto menos levemos, mellor. Servicios adicionais. Servicios adicionais sempre temos que contratar, que reservar con moita antecedencia. Está indicado no manual, den unha ollada en noso site, insisto, surland.com, programasao, Extremo Oriente, outras culturas, pasta, Japao, aí están todos e están sempre indicados. E sempre os ingresos en guía en español. Normalmente, si temos algún servicio extra que queremos reservar dos que temos publicados no site, relembro que en nosa página, en noso site, ten todo en PDF e todo en Word, pode ser sen ningún problema, e todo en portugués, temos que reservar con máis de 22 días de antecedencia. E sempre eses servizos extra sob consulta, non sao garantidos até que nos confirmamos. Isto é importantísimo, non confirmar nada ao pasajeiro até non ter a confirmación por parte do noso equipo operativo na Surland. Pregunta tamén habitual, si contratamos noites extra, os traslados se garanten? Como sempre, sí, se garanten os traslados sempre contratando as noites extra reservadas con a Surland. Entón, estos servicios adicionais, que, insisto, están publicados no site en cada un dos itinerarios, poden consultar e sempre reservar con antecedencia. Estamos falando dun destino con altísima procura, estamos falando de un destino de longa distancia, entón realmente as reservas para Japao ten que ser feitas con moita antecedencia, porque senón ficaremos sen vagas. Porque aquí vamos a responder a esta pregunta da Marilia, de cuánto é o número máximo de pasaxeiros. Capacidade máxima dos ónibus, 32 pasaxeiros. Nen 31, nen 34.
32. Os japoneses son inflexíveis neste ponto. Entón, realmente, aí son moito estritos. Non ten jeitiño, son 32 pasaxeiros. Non van a admitir nenhum pasaxeiro máis, mesmo que sella unha familia. Isto é importantísimo e realmente é así. Son grupos de máximo 32 pasaxeiros. Lógicamente, temos cupos garantidos, confirmados todas as vagas desde o escritorio da Surland. Normalmente, como ya saben, a través de nosos operadores, as reservas en Extremo Oriente e outras culturas fican on request até o día seguinte que nos confirmamos, mas fiquen tranquilos que temos cupos, temos vagas en todos os itinerarios que traballamos en Japao. Normalmente, cada operador podrá reservar entre 8 e 10 pasaxeros en saída regular. Están limitadas as vagas. Por eso insisto que es un destino que temos que reservar con moita antecedencia. E tamén, importantísimo, os tours leaders están prohibidos no Japón. Entón, non podemos facer eso que como facemos en Europa, que garantimos con 15 pasaxeros un free e aí pode viajar un tour leader. Non. En Japón non existe a figura de tour leader acompañante desde o Brasil. No se permite, está totalmente prohibido. Entonces, ya esquezan esa idea, no, voy a acompañar al grupo como tour leader. No se admite. Por eso no admiten grupos grandes. Por eso máximo que admiten son 8 o 10 pasajeros por saída. No quieren hacer grupos grandes. Esto es importantísimo explicar también para os pasajeros. Entonces, realmente son puntos interesantes. Es un destino diferente, con diferente operativa, con diferente filosofía de vida y nos tenemos que, si queremos, lógicamente, para cualquier destino, para cualquier destino, mas especialmente para Japón, temos nos que adaptar as normas que eles ten. Pois todo isto que falábamos dos transfer, da bagalle, dos viajes de tren, dos tour leaders, ocupación nos ónibus, todo isto que teño falado ata agora é importantísimo respeitar para que a viaxe sella satisfactoria para os pasaxeiros cando viajamos para o Japón. Nos temos prácticamente 5 programas totalmente exclusivos que só poden ser comprados a través da Surland, que son el Japao Express de 7 días, el Origen do Sol de 10 días, el Japao Express con extensión a Okinawa, 10 días, el Esencial con Illa de Naoshima, es unha novidade que temos nesta temporada de 12 días, e el Japao Tradicional e Tecnología, que é el que fase na parte do Camiño de Kumano, e este itinerario completa 14 días. ¿Cuál es el itinerario máis vendido da Surland? Es el Origen do Sol. Origen do Sol é o noso itinerario de todo o caderno Extremo Oriente e outras culturas. O itinerario máis vendido é el Origen do Sol. ¿Cuál é o tuyo? Vamos ver, Isabel, todos os ónibus son de 32 packs. O único que non podemos facer reserva de máis de 8, 10 packs. É o máximo que nos van a admitir. Eles irán encaixados neste ónibus de 32 packs. Todos estes programas son exclusivos da Surland, como falaba, e esta Illa de Naoshima é novidade desta temporada. Este itinerario é novo, con el Japao Esencial con a Illa de Naoshima. O máis vendido, el Origen do Sol, mas tamén está sendo cada vez máis procurado el Camiño de Kumano. Entón, realmente son dicas interesantes que poden interesar aos pasaxeiros brasileiros. Como falo, é un destino moito procurado cada vez máis pelo pasaxeiro brasileiro, insisto, con poucas vagas, só 32 vagas por saída, entón ten que ser reservado con moita antecedencia. Non va a funcionar isto da reserva de última hora porque seguro non vamos a ter vagas, importantísimo. Bueno, ata aquí falamos un poquinho de toda a operativa. Aquí agora vemos un mapiña do Japao. Aquí estamos vendo todas as prefeituras, todas as regións dos estados, podemos falar, estados máis visitados en nosos programas. Os itinerarios, os estados, as prefeituras que máis visitamos son Kanto, que visitamos Tokio, Shibu, que estamos visitando Kanazawa e Takayama, Kansai, que visitamos Osaka, Kyoto, Nara e el Camiño de Kuman, do que falaba. Sí, claro que falo japonés, amigo Yayo, eu falo todas as linguas que vos sex. Visitamos Chukoku, que es Hiroshima, Shikoku, Naoshima, estas podemos falar que son as regións
máis visitadas, as que vamos a visitar dentro dos nosos itinerarios regulares. Alexandra, esta presentación, como falei no comezo, fica gravada e fica subida en noso canal de YouTube. Bagallen de Mao, 10 kilos. Sí, carry on máis ou menos de 10 kilos, sí, pode ser. Bueno, estas son as áreas de Japao que visitamos en nosos tours regulares e agora vamos a falar, vamos a ver as cidades que son comuns, como el treinamento de hoxe non é que vamos a facer un itinerario completo como facemos de outros en outros programas, vou a falar agora das cidades que se visitan en todos os roteiros de Japao, que son realmente a que ten maior interese turístico. Vamos a falar de Osaka, que é a capital de Kansai, a terceira cidade do Japao con un porto internacional. Vamos a falar de Tokio, vamos a falar de Kioto e vamos a falar de Hakone. Osaka, Kioto, Tokio e Hakone son as 4 cidades comuns que se visitan en todos os nosos programas de Japao. Depois já temos, dependendo do que queremos visitar, como temos moitos programas diferentes que poden consultar en noso site. Temos que ter en conta sempre que en Japao moitos dos monumentos son reconstruídos. Por qué? Bueno, porque originalmente estes monumentos, moitos monumentos no Japao, estaban feitos de madeira. Estaban feitos de madeira e, lógicamente, como sempre Japao teve moitos conflitos bélicos, pois os inimigos sempre atacaban estos monumentos de madeira e durante as guerras todos os inimigos incendiaran. Entón, moitos dos locais que vamos a ver son reconstruccións dos monumentos originais que estaban feitos de madeira. Programa especial para os cereiros en flor. Depois vamos a falar, normalmente os que saen en abril e maio. Todos os programas coinciden con esta floração das cereiras, os que saen en abril e maio. Estamos falando, já temos pasado, já temos que ollar no ano próximo. Mas depois falaremos deste ponto porque sempre é un ponto moito procurado. Bueno, vamos ver Osaka. Osaka destas 4 cidades que se visitan en todos os itinerarios, podemos falar que é a cidade menos turística, mas tamén con moito interese, porque sí, claro, efectivamente, non son conflitos bélicos, sino que estamos falando de un país con alta sismicidade, con moitos terremotos ao longo. Hoxe en día, claro, os edificios modernos están adaptados aos terremotos, mas claro, esas construccións originais en madeira non estaban adaptados aos terremotos. E tamén, lógicamente, a ser de madeira, con moitos incendios, foi o que reconstruíu. Por exemplo, aquí é interesante, aquí están vendo o castelo de Osaka, que foi construído en 1583 por Toyotomi Hideyoshi, é unha das estruturas máis icónicas de Japao, rodeado claro, aquí estamos vendo el castelo original, que estaba feito de madera, e estamos vendo el actual, para que veamos un poquinho como é a reconstrucción. Especialmente durante a guerra de Osaka e durante a Segunda Guerra Mundial, sufrió moitos danos na estrutura. E a estrutura que vemos hoxe en día é del século XX, que abriga incluso un museo que se ve artefactos, documentos relacionados con toda a historia do castelo. Ao redor do propio castelo de Osaka temos uns jardins, un parque con realmente vistas panorámicas de tirar o fólego. E é un destino moito popular, como falábamos, para marzo e abril. Que en marzo e abril, que é cando acontece el Hanami, que é a floración das cereiras. Ideal, vou a colocar aquí, como estaban preguntando, cereiras en marzo e abril. Aí está. Porque seguro que preguntan. En Osaka temos tamén, moito interesante, el mercado de Kuromon, que estamos vendo aquí, que é un mercado vibrante, con moita variedade de produtos frescos, frutos do mar, legumes, e ten máis de 170 anos de historia. Realmente é un lugar gastronómico, moita comida de rúa, ingredientes locais, en fin, unha experiencia cultural japonesa. E el barrio Dotonbori, que estamos vendo aquí do outro lado. Dotonbori, moitas luces de neón, xirais gigantes, moita vida nocturna, unha ampla oferta gastronómica. Realmente é un destino turístico icónico e realmente, e sobre todo estos cartais son moito típicos, moito clásicos, unha das características interesantes del barrio de Dotonbori en Osaka. Temos tamén Universal Studios
en Osaka, que é este parque temático con os shows baseados nos filmes das películas Harry Potter, Jurassic Park, Minion Park. Surlan informar que non fornecemos ingresos para Universal Studios, entón, ten que ser adquiridos por conta no propio site do Universal Studios Osaka. E temos tamén el Umeda Sky Building, interesantísimo, é un arañaseo icónico, por esas dúas torres unidas pero observatorio, realmente a arquitectura en Japón é super interesante e con unas vistas espectaculares da cidade. Bueno, nos saca realmente moitas cousas a ver as que temos e como falo, das 4 cidades que visitamos en todos comuns, podemos falar a todos os itinerarios, e a menos turística. Temos depois Kioto. Kioto, maravillosa cidade, antiga capital de Japón, cidade moito rica de historia, moito templo budista, santuarios sintoístas e jardíns tradicionais. Aquí realmente en Kioto vamos a ter unha inmersión na cultura, na tradición japonesa, con esas casas de madeira, vamos a falar sobre as geishas, e sobre todo no distrito de Gion, e con realmente unha herencia cultural, unha charme moito atemporal, realmente unha cidade linda demais. En Kioto, por exemplo, temos el Castelo Ninjo. Eh, Realmente Japón é un destino que se pode visitar o ano todo. Realmente, a floración das sereiras é marzo-abril, mas se pode visitar perfectamente setembro, outubro, realmente é moito interesante. Castelo Nijo, esta arquitectura de clásica feudal japonesa, construído en 1603 e que serviu como a residencia centro administrativo do shogunato de Tokugawa. Es famoso pelos xaos de Gusinol, realmente moito interesante e tamén dentro dun complexo de jardíns paisagísticos del Castelo Lillo en Kioto, e patrimonio mundial da UNESCO e unha estructura defensiva que sí está moito ben preservada. Realmente interesante. Temos el templo Kinkakuji. Aquí estamos vendo el pabillao dourado dos templos máis icónicos, máis visitados de Kioto. Só visitamos todo o que é o exterior do complexo e realmente porque o interior del templo, del pabellao dourado, Kinkakuji, só pode ser visitado pelos propios monches. Então, realmente, tamén é interesante. Temos el santuario sintoísta de Fushimi-Inari. Aquí estamos vendo unha das imaxes máis coñecidas de Kioto e que incluso aparecen moitos films internacionais. Son moito clásicos estos arcos llamados de tori, en japonés, este tipo de arcos que vemos aí no santuario sintoísta de Fushimi-Inari. E que o que ten aquí son inscripções que son, por exemplo, desellos a familia, saúde e prosperidade. Son mensaxes, non son publicidades, son mensaxes de desellos, de boas palabras para a familia, para que as persoas poden escribir aí nos stories do propio santuario sintoísta. E aquí estamos vendo el templo de Kiyomi Sudera. Aí estamos vendo que non se visita no tour regular, mas recomendamos facerlo no tempo libre, para que se pode subir desde o bairro de Guión e moito recomendable. Temos tamén en Kioto el templo Tenryuji, aí estamos vendo, es, se visita sobre todo a parte dos jardíns, que é esa parte aberta ao público e todo este proxecto paisagístico totalmente zen, unha atmósfera de moita serenidade e moita beleza atemporal. E aquí vemos con estos jardíns, estamos vendo, maravilloso, é un lugar realmente moito mágico. E aquí na floresta de bambú de Arashiyama, de los moito característicos, estos altos talos de bambú que balanza, lógicamente, suavemente, con o vento e que cría unha atmosfera serena e quasi mística, aí en Kioto. Vamos ver tamén, por exemplo, el santuario Heian. Aí estamos vendo o santuario Heian, que se destaca tamén pelas portas Tori, estas portas Tori que son clásicas das construccións japonesas e pelos belos jardíns que están do lado.
Y el Bairro de Guión. Bairro de Guión, aquí vamos a poder disfrutar das geishas. Aquí están as geishas caminhando pelo ao pôr do sol. Que é unha geisha? Porque imaginamos unha coisa que realmente non é. Unha geisha é unha artista tradicional japonesa, está treinada en varias artes, música, danza, entretenimento. En fin, as geishas son as maestras, van sempre vestidas con estes kimonos super elegantes, usan unha maquillaje distintivo e normalmente as maicos son as geishas aprendices. Elas estudan conversación, hospitalidade, realmente se tornan especialistas no arte de entretener aos hóspedes. As geishas simbolizan a preservación das artes tradicionais japonesas. As geishas son consideradas como as guardiás da cultura da elegancia japonesa. Então, realmente son figuras moito valorizadas na cultura japonesa e que vamos a poder observar aí no Baigo de Guión. Realmente, esquecemos esa imagen se usa porque realmente é unha figura moito clásica e significa a pureza, a preservación da cultura japonesa. Então, para eles son moito importantes as geishas. Temos unha opcional interesante que ofrecemos, que poden achar aí publicada en todos os itinerarios, que es el templo de Todaji, que está localizado en Nara. Vamos a hacer esta visita de bate e volta a Nara para el templo Todaji, que es un templo que es a maior estructura de madeira do mundo, por eso é moito interesante e é patrimonio mundial pela UNESCO. É unha das opcionais que recomendamos, el templo Todaji. Temos tamén outra opcional desde Kioto, que es el Parque dos Servos Sagrados, famoso pelos servos de raza Sika, que vagan libremente. Por qué? Os servos na cultura japonesa son considerados como os mensageiros dos deuses, de acordo con a mitoloxía sintoísta. Então, eles protegen a estos servos como un tesoro nacional. Então, por iso é moi interesante poder facer esta visita en Nara do Parque dos Servos Sagrados. Espectaculares animais, maravillosos. Bueno, estas dúas visitas se poden facer desde, como falaba, desde Kioto. Hacemos ese bate e volta a Nara. Falamos agora de Tokio. Falamos de Tokio, capital de Japão, cidade máis populosa, moito importante para todo o país, a capital de Japão. Ás veces os pasaxeiros nos preguntan cuál é o centro de Tokio, mas realmente todo Tokio ten moitos bairros e todos son o centro de Tokio. Nos vamos a perder nos propios bairros, cualquier bairro ten un centro e por iso é moito interesante a cidade culturalmente e realmente interesante. Temos, por exemplo, en Tokio, perdón, locais de interés como Asakusa, el templo do Senso-ji. Es un dos bairros históricos, el templo budista máis antigo da cidade e, sobre todo, moito interesante aportado deste templo. Efectivamente, non ten moitos distritos, non ten un centro en sí. Este portal del Camarimón, que es famoso pelo pagode de 5 andares. E aquí temos a Rúa Nakamichi, es unha das áreas interesantes, Asakusa, que es a que leva até o templo. Está llena de lojas que venden produtos tradicionais japoneses. Realmente Tokio é moito a ver, entón realmente hoxe só vamos a ver unha pequena mostra de todos os lugares que temos. El Templo Meiji, tamén local de interés, Templo Meiji, famoso pelas cerimonias tradicionais, se facen moitos casamentos sintoístas e un lugar para el Hatsumode, que é a primeira visita ao santuario no ano novo. É moito típico. Temos tamén a illa, aquí estamos vendo, a Illa de Odaiba, o Illa de Odaiba, en el Baigo de Daiba, esta Illa de Odaiba está dentro do Baigo de Daiba, onde encontramos esta réplica da Estatua da Liberdade. Interesante que estamos aí unha réplica e temos moitos famoso el Ponte Rainbow, Ponte Arcoiris, que estamos vendo aí na parte de atrás, que se ilumina con os cores do arcoiris á noite. Aquí vamos a encontrar neste Baigo Daiba moita combinación de arquitectura moderna e atrasoes futuristas, realmente, pero o máis icónico é a Ponte Rainbow, arcoiris, e a torre, a estatua da liberdade. Temos el Tokyo Tower, tamén moito famoso hoxe en día, a torre de Tokio, moito parecido con cual? Con a Torre Eiffel,
con a Torre Eiffel, mas esta é como pintada de cor laranja e cor branco. Incluímos un ingreso até o mirante do centro da torre. Este ingreso até aquí, con a Surland, está incluído. Aquí na Tokyo Tower, baseada na Torre Eiffel, máis en cores vermello e branco. Temos el Tokyo Sky Tree. Aquí estamos vendo que este non incluímos nas visitas. Recomendamos visitar no tempo libre porque realmente é unha das mellores vistas da cidade. Entón, aquí Tokyo Tower se incluímos, Tokyo Sky Tree non, para que sempre dar estas informações ao pasajeiro. Temos el Baigo de Silloda, tamén local a visitar. Por qué? Porque dentro, no interior do Baigo de Silloda, está el Palacio Imperial de Tokio. Está importantísimo el Palacio Imperial de Tokio, que estamos vendo aquí no interior. Non está incluído en nenhuma das visitas, só veremos do exterior, porque só está aberto ao público por 2 días ao ano. El 1 de janeiro, que abre ao público, e el aniversario do Emperador de Japón. Os jardíns, sí, os jardíns están abertos ao público, son gratuitos e si visitamos. O Palacio Imperial só abre primeiro día do ano e día do aniversario do Emperador de Japón. Por lo tanto, imposible visitar. E aquí vemos el Baigo de Ginza. Está o Baigo de Ginza, unha das áreas máis hermosas, máis glamurosas, onde vamos a encontrar as áreas de boutiques máis exclusivas internacionalmente. Que quera facer shopping, quera facer compra, ten que ir para o Baigo de Ginza. Aí estamos vendo. Temos tamén, interesantísimo, el Baigo Ikebukuro. Aquí estamos vendo Ikebukuro, moito central e moito tamén famoso, pero área comercial, que ten unha das lojas Pokémon, das poucas que temos no mundo, aquí neste Baigo. Entón, realmente, ben interesante tamén para facer compra. Temos tamén el Baigo Shibuya aquí. Por que ese famoso el Baigo Shibuya? Estamos vendo aquí no slide, importante. Es as 5 travesas de pedestres simultáneas, están localizadas a famosa estatua do Kao Ashiko, e todos as sinais, todos os semáforos se abren ao mesmo tempo. Como poderíamos ver este espectáculo das 5 travesías de pedestres simultáneas? Unha suxestión. Temos el mirante de Shibuya Sky, que ten un custo de entre 30 e 40 dólares. Temos esta opción del mirante e temos unha recomendación, e é que na esquina da praza, temos un Starbucks. Entón, que podemos facer? Tomar un Starbucks, un café, e aí temos unha vista da faixa de pedestres. Incluso ten un centro comercial chamado Don Quixote que tamén ten vistas até a faixa de pedestres. Entón, se queremos ver ese espectáculo de os 5 sinais semáforos na mesma vez e todas as persoas cruzando, o podemos en ese Shibuya Sky, 30 a 40 dólares, ou tomar un café no propio Starbucks. Está realmente moito interesante. Tempo de poner en Tokio para visitar Disneyland. Mauro, non estamos falando hoxe de un itinerario definido, estamos falando das 4 cidades comuns e aí para visitar ten que ir a noso site, surland.com, consultar os itinerarios e colocar algunhas noites extra para visitar el Disneyland. El bairro Harajuku, aquí estamos vendo, bairro Harajuku, bairro das tribus urbanas, moitos famosos cafés Pokémon, cafés de corulla, cafés de cachorros. Es que os lanchonetes se destacan por ter animais e se temos un café que se chama de cachorro, temos un cachorro dentro. Entón, realmente, moito interesante porque eles vagan pela lanchonete. Aquí es el bairro Harajuku, el bairro máis moderno, el bairro donde temos todas as tribus urbanas que sempre vemos como estas sempre son moito interesantes con ese maquillaje e que vemos sempre nos filmes japoneses. E logo el bairro Shinjuku, que é un bairro sobre todo de vida nocturna. Moitos, es onde temos estes hotéis cápsula, que moitas veces vemos incluso nas noticias. Temos esta sao de transporte público a esta sao de transporte público máis movimentada do mundo. 6 millóns de persoas pasan por lá diariamente. Entón, realmente, súper tumultuado. Están vendo? Impresionante, impresionante. Temos el bairro Akihabara, el bairro dos gamers. Hoy en día, lógicamente, vamos a encontrar todo un mundo, unha oferta de aparatos electrónicos e videogames. Aquí en este bairro de Akihabara, el bairro dos gamers. Realmente están vendo cuantidade de bairros diferentes que vamos a poder encontrar en Japón. O sea, realmente moito interesante.
A partir de Tokio, podemos facer a visita de Hiroshima, estamos vendo, non se visitan todos os roteiros, aí temos que, insisto, entrar en noso site e analizar ponto por ponto todos os itinerarios, mas realmente é unha visita interesante que facemos desde Hiroshima, infelizmente, coñecida sobre todo pelas bombas atómicas. Aquí en Hiroshima visitamos a cúpula da bomba atómica só do lado de fora, que aí é como ficou, é como unha reconstrução de como ficou a cidade depois de caer as bombas atómicas. Temos el Parque Memorial da Paz, que hoxe en día é un museo. Realmente é unha visita que non recomendamos para persoas hipersensíveis, porque mostra como foran todos os horrores da Segunda Guerra Mundial. Está realmente, por iso, só sugerir para persoas que realmente están interesadas en coñecer esta parte oscura da historia. E aí do outro lado vemos el Jardín Sukeyen, que non se visita no itinerario, mas se pode llegar caminando desde el Parque Memorial da Paz. Toda esta visita de Hiroshima que ofrecemos sempre desde Tokio. Temos tamén en outro local de interés que es, llegaremos a Hiroshima desde Tokio, como falaba, en un tren bala, de 15 minutos por trayecto. Aquí es lo que estamos viendo agora, es y la illa de Miyajima, que vamos a organizar. A illa de Miyajima es de Hiroshima, 15 minutos de balsa y es uno de los emblemas de Japón. Es esta Porta Tori, súper famosa, es uno de los cartões postais. Então, realmente, aproveiten cando sai a balsa pelo mar para tirar a foto da Porta Tori. É realmente moito recomendable. E tamén el santuario sintoísta de Tokushima. Aí lo estamos vendo tamén. Outra das cidades que podemos visitar en nosos itinerarios. Kanazawa. Kanazawa é chamado de Alpes japoneses, porque aquí é onde vamos a encontrar as típicas acomodações termais, Kanazawa, Shirakawago, toda a rota Nakasendo, en fin, podemos falar que son as cidades tradicionais de, eh, de Japón, as cidades que dan significado a toda a cultura japonesa e que vamos a mergullar máis parte histórica. Aí Tokio, estábamos vendo, unha cidade moderna con todos esos arañaseus. Aquí si nos adentramos na parte histórica do país, onde vamos a poder contemplar toda a parte máis cultural de Japón. Vamos ver, por exemplo, aquí en Kanazawa, vamos a poder observar, aquí estamos vendo, estamos no Japón tradicional, capital da provincia de Ishikawa, que está rodeada, aquí estamos vendo, esos Alpes japoneses, unha viaxe espectacular. Vamos visitar bairros tradicionais e moito tradicionais todos os que vamos a visitar. Esa, toda esta área, unas vistas espectaculares que vamos a poder pasear a través dos Alpes japoneses. Aquí temos el Jardín Keruen, famoso por súa beleza nas 4 estações do ano. O sobrenome que eles ten é Jardín das 6 sublimidades, porque se refiere aos atributos de amplitude, isolamento, artificio, antiguidade, agua abundante e vistas amplas. Realmente un lugar mágico es que se pode visitar, estamos vendo, interesante, e nas 4 estações do ano, cada estação vai ser totalmente diferente a vista, realmente espectacular. Temos aquí en Kanazawa el bairro Nagamashi, que es el bairro dos samuráis, de onde moraban, el Higoshi Shayawai, que es el bairro das geishas, el Higashi Shayugai, perdón, pero meu japonés, e temos tamén la Samurais Nomura Residence, que aí incluímos a entrada e foi residencia dos samurais. Hoy en día é unha casa museo, vamos a poder mergullar nese mundo dos samurais apaixonante. Veremos tamén el mercado Okisho, e estamos vendo o Misho, mercado Omisho, mercado famoso sobre todo pelos peixes e frutos do mar. E tamén el castelo, en el tempo libre sugerimos, porque non está incluído, el castelo de Kanazawa. E estamos vendo, é unha visita interesante que sugerimos facer no tempo libre. Realmente moito interesante. Depois
También visitaremos Sirakawago, Sirakawago. Aquí estamos viendo cómo es diferente. Por eso hablábamos antes que Yapao es un destino que podemos visitar en cualquier época do ano. Realmente la experiencia va a ser diferente. Aquí estamos viendo el mismo paisaje en primavera que en invierno. Realmente impresionante, ¿no? Aquí es las casas gaso, casas construidas en pedra, madeira, este tellado típico en dúas inclinações. Para qué? Bueno, este teito estaba feito así en madeira, en dúas inclinações, para manter aquecido no inverno e frío no verano. Son teitos moitos altos, e casas, realmente aquí na slide non apreciamos, mas son casas super grandes, realmente moito interesante estas casas gaso, llamadas casas gaso. Aquí vemos que en Takayama eh, el bairro Kami Sanomashi, conocido pelas rúas históricas que evocan toda a era Edo, casas de madeira, lojas tradicionais e destilarias nas que podemos experimentar el sake. Aquí creamos realmente unha atmósfera del Japão antigo. Realmente moito interesante este bairro de Kami Sanomashi. Bueno, deixamos Takayama y vamos a Rota Nakasendo, que a Rota Nakasendo tamén é unha parte dos nosos itinerarios que, insisto, poden consultar en noso site surland.com. Aquí vemos Magones e Sumago, que son os verdadeiros povos do Japão tradicional. Nestos povos non temos circulación rodoviaria, é unha visita ás dúas aldeas que facemos, lógicamente, a pé, están máis ou menos a 15 minutos de carro unha da outra, mas a visita serán completamente a pé, porque está prohibido el tráfico rodoviario. Aquí incluso vemos, podremos visitar as pousadas samurais. Aquí temos agora Hakone, pasamos da rota Nakasendo, que é esa rota pelos povos tradicionais completamente japoneses, e vemos Hakone, é a cuarta cidade Mae, moito importante no Japão, porque aquí é onde temos as vistas do famosísimo Monte Fuji, Monte Fuji, que realmente non podemos garantir, porque o Monte Fuji desde Hakone só conseguimos ver en días claros e ensolarados, por iso nunca prometamos ao pasaxeiro que vai ver o Monte Fuji desde Hakone, depende do día, ten que estar claro, ten que estar ensolarado. O que sí facemos en Hakone é el paseo de subida de teleférico, subida de teleférico pelo vale o Bakudani, el llamado de Hellfire Pass, y ahí dejamos tiempo libre porque realmente ahí a vista sí es espectacular, ahí sí vamos a conseguir ver el monte y vamos a dejar tiempo libre para poder experimentar. Esta subida de teleférico espectacular está incluida nos programas, realmente fantástico. Y después faremos un pequeno cruceiro no lago, tenemos aí neste cruceiro do lago, aí sí vamos a ter como pano de fundo el Monte Fuji. Visitamos el santuario do lago e as áreas de spa. Falamos no comenzo, os llamados de ryokan. Importante, sen tatualles. Aquí vamos a conseguir visitar. En Hakone é importante falar que, como falábamos antes, nas outras cidades temos hotelería en diferente categoría, aquí en Hakone, como son os ryokan, es unha única categoría luxo. Es un hotel maravilloso, el Hakone Kowakin Tenui Ryokan, localizado en unha área de montaña espectacular, en un área natural y realmente impresionante. Todos os cuartos ten área de tatami, cuarto separado con bañeiro privado, y aquí es donde vamos a poder experimentar os baños das aguas termais con as vistas espectaculares para a montaña. Isto é realmente unha experiencia impresionante. Vamos a ver algunhas imañes porque realmente aquí están vendo, isto é un cuarto do hotel, el tatami, as aguas termais, con bañeiro, la bañera está ao ar libre, vamos a estar vendo a montaña. E aquí vemos el jantar típico japonés con varios platos. Estos son los llamados de koyasan. Koyasan. Este koyasan, ya saben, alojamientos especiais con aguas termais. Unha única categoría de hotel. Hotel categoría luxo. Aquí vemos está realmente moito interesante. Despois destos ryokan, en Hakone, vamos a visitar Koyasan. Koyasan, por ejemplo, la montaña sagrada. Es el centro del budismo Shingon no Japão, conocida pelos templos
mosteiros, sobre todo el cemiterio de Okunoin y el templo de Kongubuji. Es un destino muy importante, sobre todo na peregrinación. Koyasan es un destino de peregrinación da religión budista Shingo, que es muy clásica no Japón. En Koyasan, por ejemplo, lugares de peregrinación interesantes, el templo Kongobuji, ahí estamos viendo, templo Kongobuji, muy conocido pelos jardins, pinturas, las portas y su salao principal. Un local importantísimo de peregrinación e espiritualidad. Tenemos el Danjo Garan Saito. Aquí estamos viendo, es un lugar sagrado con estas estructuras, estas pagodes, que es un centro de entrenamiento budista Shingon, conocido también pela espiritualidad e belleza arquitectónica. Y tenemos el mausoleo de Okonoin, que es el descanso final del monje fundador, Kobo Daishi, que está rodeado por este cementerio y el mausoleo. Realmente una atmósfera profunda de espiritualidad en esta ciudad de Koyasan. ¿A dónde vamos a pernoitar en Koyasan? Pues vamos a estar en el Sukubo Eco Inn Hotel. Estamos viendo aquí es interesante. ¿Por qué? Porque este es a porta de entrada al Camino de Kumano, que te hemos falado antes, el Camino de Kumano. Aquí estamos viendo el Sukubo Eco Inn, que es categoría única de hotel, no que ficaremos hospedados. Qué maravilla, lugar espiritual realmente muy interesante. Y el Camino de Kumano. ¿Qué es el Camino de Kumano que te hemos falado? El Camino de Kumano, o llamado en japonés de Kumano Kodo, é unha rede de antigas rotas de peregrinación na región montañosa de Ki. Estas rotas conectan os 3 santuarios sagrados de Kumano, el Hongu Taisha, el Nashi Taisha e el Ayatami Taisha. O que facemos neste Camiño de Kumano é como un tour de 4 kilómetros que facemos camiñando, lógicamente. Aquí temos que, como falaba, está el Kumano Kodo está geminado con el Camino de Santiago, que tantas veces te hemos falado, y faremos esta viaje de 4 kilómetros a pé. Lógicamente, calzado confortable, algo de agasallo, porque puede pasar un poquito de frío, capa de chuva e toallas, as cousas que temos que levar. Por eso, cuando facemos o que falaba antes, cuando vamos para Collaxán para facer el Camiño de Kumano, só levar a bagalle imprescindível e nosa bagalle grande va até a seguinte cidade. Isto é importantísimo. El Camiño de Kumano, aquí estamos vendo por onde vamos a camiñar, esta ruta de peregrinación. Vamos a visitar o Tori de Oyunaura, que é un dos maiores portas Tori do Japao e marca toda a entrada para este lugar sagrado, cercado completamente por vegetación. Desde aquí vamos para o interior deste Camiño de Kumano. Vamos a descansar tamén nas fontes termais de Kawayu Onsen. Insisto, só podemos tomar baño se non temos tatuagens visíveis. Importantísimo, importantísimo para que non expulsen a nosos pasaxeiros. Aquí están vendo esas aguas termais, maravilloso lugar, totalmente espiritual. ¿Y a dónde nos vamos a acomodar cuando facemos el Camino de Kumano? Pues nos vamos a acomodar aquí en el Ryokan. Falamos unha vez máis de Ryokan, lugares espirituais, lugares termais. El Ryokan Fukiya, Fujiya. Aí estamos vendo el Ryokan Fujiya, es clasificación de 4 estrelas, é coñecido pelas excelentes instalacións, servizos impecables e tradicional hospitalidade japonesa. Realmente espectacular, e como falaba antes, a cualidade hoteleira en Japón é maravillosa. Aquí estamos vendo as aguas termais tamén no exterior. Realmente interesantísimos estas acomodacións nos Ryokan, aquí neste Ryokan. Depois continuamos, pernoitamos aí en el Ryokan Fujiya e continuamos nosa ruta de peregrinación pelo Kumano Kodo. Subiremos a encosta Daimo Kansa, que é unha colina significativa, moito coñecida pelo significado histórico e espiritual. Están vendo? Temos que estar en boa forma tamén, zapato cómodo, como falaba antes, para subir esta encosta de Daimo Kansa. E vamos a realmente a facer todo este Camiño de Kumano antes de voltar a nosa cidade grande, onde nos reencontramos con a nosa
Bagalle. Entón, realmente, despois vou mostrar un pequeno vídeo deste Cubano Codo, Camiño de Cubano, porque realmente é moito interesante. Outro lugar interesante é na Osima, chamada da Illa do Arte. Está localizada no mar interior de Seto, moito famosa pelos museos ao arte libre, museos de arte contemporánea, esculturas, con obras de artistas de renome mundial, como Yayoi Kusama. En a Illa do Arte, na Oshima, vamos a poder tamén apreciar as aboboras. A abobora Yayoi Kusama, impresionante. Aquí non estamos apreciando o tamaño, mas realmente é impresionante, moito grande, unha das obras máis recoñecíveis, con esos padroes, está localizado nun pier de frente para o mar e é un exemplo de estilo distintivo de Kusama. Muchas veces se usan estos padroes repetitivos, de estos cores moito clásicos, de formas orgánicas para crear unha atmósfera, un traballo hipnótico, ¿no? Que atraente, que non podemos deixar de ollar a abobora. Temos outra abobora significativa, esta, de Yayoi Kusama, aí estamos vendo, neste caso en pontos pretos e cor vermello, es tamén un estilo característico de Kusama, a abobora amarela, como que estábamos vendo antes. Incluso os visitantes poden ingresar dentro, están vendo, aí temos persoas dentro da propia abóbora, son un tamaño moito grande, tanto a amarela que víamos antes como esta. En Oshima tamén temos algunhas interesantes obras de arte, como el gato Ricciardo, Niki, de Saint Palais, y esta casa de Venese. Realmente es arte moderno, arte contemporáneo, moito interesante, ás veces me recuerda incluso al Museo de Ñotín, se pode aí admirar en estado de Minas. E aquí temos unha vez que ya voltamos da Illa do Arte, temos algunhas outras excursións interesantes que podemos facer desde Kioto, como por exemplo, podemos visitar esta opcional de Nikko, que es para visitar a cachoeira de Kegon e todo el santuario sintoísta, toda a cachoeira, que é a cachoeira máis alta do país, xa unha queda de 97 metros. Esta é unha opcional que podemos facer desde Tokio, el santuario sintoísta e a cachoeira. Podemos facer tamén desde Tokio a excursao opcional de Kamakura. Kamakura é unha cidade costeira, coñecida pelos templos e santuarios, e sobre todo el Buda de Kamakura, el Daibutsu, que estamos vendo, é impresionante, podemos tamén admirar aquí na cidade. E podemos facer tamén un extensao para visitar a praia do Japao, que é Okinawa. Okinawa está no sul de Japao, son unha prefectura de numerosas illas no mar da China oriental e que ten un clima subtropical. E vamos a ver praias de arella branca, aguas cristalinas, en fin, un destino turístico moito importante na região para actividades acuáticas e de relaxamento. E tamén, pois, lógicamente, descubrir en Okinawa todo o pasado, como o reino Ryukyu, antes de ser anexada pelo Japão no século XIX. Moito interesante porque ten súa propia música tradicional, danza, artesanato e culinaria. Ten pratos que só podemos experimentar nesta área de Japão, como el Goya Sampuro e el Okinawa Soba. E, sobre todo, é unha área moito coñecida pela longevidade dos seus habitantes. Sempre que vemos esos concursos de a persoa máis bella do mundo, pois podemos, incluso, que sella desta área de Okinawa. Vamos ver alguna imaxe das praias. Aquí estamos vendo, praias realmente paradisíacas. Vamos a poder apreciar non é o Caribe, nem as illas gregas, é Japón, moito interesante. Non temos aquí resorts de todo incluído e non vamos a ter japoneses tomando baño de sol, porque para un japonés a cor da pele branca é símbolo de beleza. Eles non toman sol. Está realmente interesante. Non vamos a estar aquí. Bueno, ya temos falado de toda a operativa no comezo do treinamento, temos falado das principais cidades, excursións que podemos facer e vamos a dá para curtir a praia, mas como falo, os japoneses non curten a praia, eles non toman sol, non toman baño de sol, como nos. Dicas prácticas para viaxar para o Japón, destino interesante. Podemos falar que Osaka e Tokio ten temperaturas medias, excepto, lógicamente, na área dos Alpes japoneses, que é máis frío. Mas julho e agosto en Japón son moito quentes.
sempre é importante levar yenes porque porque en muchos lugares en Japón no aceitan cartones de crédito. Hoy en día actualizamos un dólar más o menos 151 yenes. No podemos pagar con otras monedas, no podemos pagar con dólar y muchas veces no aceitan cartones de crédito. Por eso, importantísimo, siempre trocar dinero en los puntos acreditados. Tenemos que ser conscientes de que los japoneses no enrolan, los japoneses son súper respetuosos, tanto de así que ellos no aceitan gorjetas. ¿Por qué? Porque en Japón todos os traballos son ben remunerados. Entón, non precisan de gorjetas, incluso ás veces, se intentamos deixar gorjetas, eles toman como falta de respeito. Entón, non precisamos deixar gorjetas. Como falaba, invernos non son moito fríos, veraos son moito quentes, e sobre todo as zonas de montaña, os Alpes japoneses, Camino de Kumano, en inverno é eh, moito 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 frío no inverno. Iso, o que falaba, trocar diñeiro, imprescindible llevar sempre yenes, porque moitas veces nen aceitan cartao de crédito. Vestimenta libre, no vamos a tener ningún problema, tanto para hombres cuanto para mujeres. Lógicamente, si entramos a ambos dos lugares sagrados que te hemos visto, templos sintoísta, templos budistas, bueno, pues mostrar respeto, cubrir algunas partes do corpo. Mas realmente un destino tranquilo neste punto. E tamén, lógicamente, é moito importante, moito clásica a gastronomía, ¿no? Generalmente en Japón, como falaba no comezo, vamos a encontrar non hai moita carne e tamén pouca fruta. Son alimentos caros, porque como falábamos antes, non é un lugar con unha geografía propicia para cultivos, eles importan a fruta e por eso non vamos a encontrar. Pero temos algúns platos clásicos, como el ramen, es el caldo con bacalao con carne, frango o peixe. Vamos a encontrar a sopa miso, que la tenemos tamén, es unha sopa que les toman de entrada, con caldo e tofu. A tempura, que pode ser de camarao, de legumes, sempre con ese frito crocante. As guiosas, as pesadas empadas recheadas con legumes, con frango, con carne. Os takoyaki, que son esas bolas que falábamos antes, recheadas de polvo. El samasha, lógicamente, muy tan famoso por las propiedades antioxidantes. El sushi, que el sushi eso de peixe, puede ser de salmón, puede ser de atún, puede ser de engia, puede ser de peix limao. El sushi es exclusivamente de peixe, el sushi clásico japonés. Tenemos también el yakitori, que es esa receta japonesa, podemos hablar un poquito de espetiño de frango. Los mochis, esos doses de pasta de agois, cada uno de un sabor diferente, puede ser de chá verde, puede ser de limao, puede ser de morango. Y tenemos también los okonomiyaki, que es esa omelette chinesa de repollo e frutos do mar. En fin, a culinaria japonesa muy amplia, incluso en Brasil ten muchos con esa troca cultural de Japón e Brasil que temos tan grande, de moitos restaurantes bons, mas realmente vamos a poder experimentar experimentar toda a culinaria japonesa en todos os nosos itinerarios. Entón, realmente, un destino moito interesante, un destino caro, eso sí, podemos calcular que 10 días de estadía en Japón pode ser entre 10 e 15.000 euros, son viajes caros, lógicamente, son viajes temos que recomendar realmente ao pasajeiro que quiera viajar para o Japón. Como falaba antes, no vendemos os ingresos para os parques temáticos e como falo que temos sempre que reservar con antecedencia. Agora mesmo temos publicado no site as saídas até marzo de 2025, esperamos nos próximos meses ter ya as saídas 2025-2026, e temos tamén sempre moito clásico, temos en Japón un menú del día, que inclui unha entrada e un prato principal. Podemos facer un valor de entre 2 euros máis ou menos. Ya si pedimos carne, como falaba antes, que caro, aí se pode encarecer. E podemos, como falábamos no comezo, cotar cualquier grupo en privado e é un destino que se combina moito ben con Coreia ou con a China. En fin, están vendo un destino fantástico, un destino maravilloso para pasajeiro brasileiro que poden viajar con Surland. Por qué? 100% tranquilidade.